Benvidas a este episodio especial porque é a primeira vez que temos 3 convidadas no podcast e, ademais, urxente polo que imos tratar hoxe. Estamos aquí para dicir altri non, porque imos seguir dicindo, e para poñer enerxía en defender a terra que está a precisar de nós igual que nós estamos a precisar dela. Estamos aquí porque nos ensinamos vida, Señor, como nos ensinou a poeta palestina Rafif Ziadah. Estamos na Casa de Taberneiro que nos acolle facendo un podcast en vivo para que nos este a escoitar agora en YouTube ou en audio. Moitas grazas por vir. Os controis está Estudio 7, produtora sonora de referencia. A cámara fotográfica escondida en algún lugar, como aí, está Enara Alonso, amiga bollera de referencia e confianza tamén. Temos aí a Claudia, DJ Misa, que nos estivo emprestando cacharrada para hoxe e que pincha tanto na vosa boda como en todos os festis que organicedes contra Altri. Eu son Mai Insua e vou presentar directamente as convidadas porque temos moito que falar, é moi importante e gostaría que cando as presente lle deades un aplauso forte porque estas mulleres están a poñer o corpo por todas nós e iso ben o merece. Entón, dende a Vega, Ana Fernández, que é de Lugo, enxeñeira de montes e doutora en hidroloxía e xestión de recursos históricos dentro da Asociación para a Defensa Ecolóxica da Galiza e voceira de Augas e Ríos. Ana Fernández. Benvida. Dende a plataforma Ulloa Viva está Cris, que de feito ven da Ulloa epicentro onde a súa casiña está a moi poucos kilómetros de onde se construiría a macrocelulosa. Ela defínese como muller aborixe da Ulloa que ama a súa terra e trata de perpetuar e preservar toda a beleza visible e invisible que hai nela. Entre as súas aficións está a ornitoloxía e a arqueoloxía e, de feito, ela foi unha das que nos aportou, xunto con Ana, fotiños que rulan por aí de paxaros, plantas, que logo nos explicarán que significa. Cris da Ulloa. E con nos está Natalí, que acaba de chegar de traballar, de feito esta muller aquí, traballa como enfermeira no Centro de Saúde de Boqueixón, é unha muller nacida, criada e que viviu sempre no rural, amante da natureza. Natalí? Moi ben. Ben, imos ao lío. Hai unhas semanas espertábamos coa nova de que a Xunta aprobou a Declaración de Impacto Ambiental, calificando o proxecto de Altri como ambientalmente viable. Para comprender mellor o que isto implica e como chegamos ata aquí, creo que é guai que falemos do comezo, de como comeza todo. Entón, Cris, pregunto, que é Altri e por que queren construíla na Ulloa? En realidad non é que é Altri, senón que é Greenfiber, porque Greenfiber é a empresa que vai facer esa macrocelulosa espantosa teóricamente non, para facer fibras textís. Chegou a nós un 26 de abril a magnífica noticia de que nos tocaba en Palas de Rei. Quedamos así como dicindo, de onde habrá tanto terreo en Palas de Rei para facer unha macrocelulosa que vai ocupar 200 hectáreas. En moi poucas horas xa nos demos conta de onde era, na finca de Quintas, unha finca espectacular pola súa biodiversidade que conozo de primeira mão por ser ornitóloga. Altri acabou chamándose Altri porque realmente Greenfiber nun principio era só Altri, quizáis para blanquear o proxecto e decir tamén ten algo de galego, vamos a meter a Greenalia e Greenalia meteuse cun 25% do que é o proxecto. Para todos en xeral, e todo o mundo xa o conoce como Altri non, nunca jamás, como Altri.
Eles o que pretenden é literalmente son unha celulosa, o sea, recolle ese eucalipto, o eucalipto procésalo, a base de químicos, trituracións e distintos procesos que non me vou a poñer a contar aquí porque é espantoso, acaba sacando unha celulosa que en lugar de ser a celulosa normal de facer papel, ten unha cualidade que pode volver a solubilizarse, meterse outra vez en outro proceso, que fai que en lugar de ser tiras de celulosa para papel, salgan fibras que se poden convertir en textil. En este caso, o que les pretenden é parte desa celulosa convertila en liocel, que é ahora mismo a fibra máis ecolóxica que habría no mercado. Ecolóxica tendo ecolóxica entre comillas, moi entre comillas, tendo en conta que o segundo proceso de convertir esa celulosa en liocel non ten o químico solvente que se chama, pódese reutilizar, non é moi contaminante, é moi pouco contaminante comparado con outros procesos, por exemplo, a viscosa. A viscosa tamén se fai de fibra de madeira. Entonces era terrible o que se facía ca viscosa e aí eliminaron, queda como máis verde, Okay. Que van a facer con eso? Meter eles din no proxecto, meter 1.200 millóns de... Perdón, 1,200 millóns de toneladas de eucalipto que procesarían o ano, sacar do río as 46.000 os 46 millóns de litros de auga, volvendo 30 millóns de litros de auga, o día, estamos falando de diarios. Sí, 46 millóns. Entre 46 e 30, eles facía moita gracia cando empezaron a explicar no proxecto, decían, nós non consumimos auga, nós só usamos, entre 46 e 30, onde quedan eses 16.000? Eso non o usades, eso efectivamente evapórase e utilizan para outras cousas, pero eso é o que se vai a desperdiciar da auga que captan, o que se vai a desperdiciar, o que non vai a volver xamás ao río. Sí. A auga que se vai a quitar. Aparte, os 30 millóns de litros de auga que sí van a volver despois de pasar por todo o proceso industrial e que van a volver depurados. Claro. Depurados, pero non iguais que como os colleron, con certos químicos que les admiten que van a botar, pero que non asumen, a Xunta desde logo non asumiu que fora importante. Pode seguir falando moito máis. Sí, claro. Gústame que nomes que son Altri e Greenalia, como que, bueno, vayamos como destapando estas capas de que hai por detrás do que tamén frontalmente se difunde ou se promociona no proxecto, non? Por que queren construílo na Ulloa con todas estas características que dixeches que ten? Porque somos o centro de Galicia. Porque si ti tes que coller para que seña rentable de 100 kilómetros e además o queres vender eucaliptos a 100 kilómetros alrededor da fábrica, a Ulloa, que é o centro de Galicia, si ti marcas 100 kilómetros podes coller eucaliptos desde o norte de Lugo hasta incluso parte de Portugal ou incluso parte de entraríamos en Castelo e León. Si ti colles un compás e decimos 100 kilómetros, é prácticamente toda Galicia o que temos, que nos queda libre. A parte sur de Vigo, da ría de Vigo, que non entraría, non o necesitan, teñen Ence, ou a parte máis norte da zona de Viveiro, que non o necesitan, que teñen Ence en Navia. O resto de eucalipto quedaría a menos de 100 kilómetros todo. Está ben comunicada, acaban de facer unha autovía que pasa xusto a carón da fábrica, con unha saída para a finca onde está a fábrica. Teñen auga no embalse a 12 km e medio, pero teñen auga no embalse. Non sei, teñeno todo. Claro, porque e unha finca e unhas 200 hectáreas que só pertenecen a 2 propietarios. Solo a 2 propietarios. O resto das parcelas non, son moitos máis propietarios. Onde consigues unha propiedade tan grande que só teñas que negociar con 2 propietarios? Agora, eso é ouro. Claro. Si non é ouro para Altri, será ouro para calquera outra somos unha terra moi rica, entón iso tamén nos expón a que quen quere
quen considera a Terra como ese almacén, non, do que sacar cousas e co que facer cousas, a marxe do impacto, pois o vexa como brillando con highlighter, non? Sí, imos ir desenvolvendo un poquinho esa viaxe tamén cara a quen é responsable, que intereses moven isto, pero claro, digamos que a poboación xeral fomos tendo coñecemento desta ameaza de Altri, pois moito despois do que as persoas da zona fostes sabendo disto, non? Porque vos levades bastante tempo sabendo disto, organizándovos para tentar combatela. Gostaría de que nos contaras, Cris, un pouco de como foron estes primeiros pasos do movemento unha vez que soubestes do proxecto de Altri, un pouco como fostes facendo ese contacto coa veciñanza, coa xente que estaría máis directamente implicada, unha vez despois deses primeiros pasos, cales foron as principais liñas nas que se centrou a plataforma de acción para tentar frear o proxecto? A plataforma Ulloa Viva, en realidad era un WhatsApp. Un WhatsApp que se chamaba Andaina Eólicos Non. Foi así hasta que en abril saliu a gran noticia, o señor Feijóo marchaba para Madrid e dixo: vamos a poñer unha fábrica de textiles con 2.500 postos de traballo en Palas de Rei. E despois saliu na prensa 2.500 postos de traballo en Palas de Rei. Os que estábamos ali, todos quedamos con, ostra, unha fábrica de textiles, bueno, pode ser interesante ou non. De fibras que van a salir do eucalipto. Vale, primeira pregunta, de onde vais a sair isto? Donde van a poñer isto? É que non hai un sitio. É que era a gran pregunta, onde hai? Onde se pode poñer? E de repente foi como, ostras, en Quintas. É que ten que ser en Quintas. Chamo a Xurxo, biólogo, o meu mestre ornitólogo. Xurxo, onde pode ser? En Quintas. A min caeuseme o corazón, pero foi como, non podo creelo. Porque levábamos, Xurxo e eu, 3 anos facendo censo ornitolóxico nesa finca. Claro. Unha finca con unha riqueza ornitolóxica brutal. E foi como pasar unha semana en shock. Unha semana chorando, e que foi unha semana dicindo, unha semana en shock e además vendo como todos os días os titulares dos periódicos eran 2.500 postos de traballo, o alcalde de Friol dá enhoraboa ao alcalde de Palas porque tocouche a lotería, o alcalde de Palas todo contento porque tocounos a lotería, todo o mundo estaba contentísimo porque nos tocara a lotería. E eu veía unha tras outra os titulares do Progreso e da Voz de Galicia e o único que facía era chorar. Hasta un momento que me dixo a miña muller, como protestes por isto, quémanos a casa. E foi así, como protestes por isto, quémanos a casa. E dixen, ostra, é que o impacto mediático que tiñan aquel momento, todo o que era Altri, era brutal para a xente que vivíamos ali. Claro. Nadie podía decir, estou en contra de Altri. Claro, é que ese peso tamén mediático fai un pouco, ou seja, unha das súas funcións é facer este efecto disuasorio, facer un pouco este cerco para as persoas que vivides nesa zona, pois xusto que estás a dicir, non? Que consecuencias terá se levanto a voz aquí, que ademais a miña casa está aquí e eu vou seguir aquí. Sodes os de sempre que estades dicindo, pois o de sempre, non queredes que nada avance, non todo vos parece mal, pois o habitual. A cuestión foi de darnos conta de que eso iba a ser enorme, de que iba a ser moi grave o que nos iba a traer, de que si vas a traer unha celulosa, e xa pensábamos nunha celulosa, nadie se está dando conta deso, e empezar a mobilizar, e o primeiro ano foi decir, facemos, se iso saliu en abril, en decembro estábamos pedindo explicacións no Concello, que nos deran información, que viñera o alcalde, que viñeran os promotores a explicar que era o proxecto, porque non sabíamos en que consistía o proxecto. En decembro fixemos as primeiras xornadas, invitouse a Altri, invitouse a Consellería, invitouse o alcalde veu, e foi o único que veu. O resto da xente non veu nadie, todo o mundo denegou porque tiña máis cousas que facer. É dicir, porque vos, se teño ben entendido, levades con isto dende o 2022. Desde abril do 22. Dende o 2022, por moito que solicitastes, non puidestes ter unha reunión con ninguén responsable deste proxecto, nin da Xunta. No, sempre Pues che daban largas. Que conste en acta, señoría, isto, porque sempre me parece importante. Largas, sí, eran largas. Era en decembro do 22, foi esa primeira
xornada informativa para a xente que fora que queríamos explicar. Entonces, bueno, colaboración de enxeñeiro forestal, de xente de Portugal que veu, que coñecían a Altri, explicando os proxectos que estaban facendo ali. En decembro e aí houbera bastante xente, como unhas cerca de 200 personas. Estabas ti ali tamén? Na segunda, que sí estabas ti, falou moi ben. Na segunda eu salín desolada. Na segunda, que foi en decembro do 2023, salín desolada porque estábamos como unhas 75 persoas. E a min caeuse a alma dos pés pensar o que se nos ven encima e a xente non nos escoita. Nadie está escoitando o que vai a pasar. Claro, porque ti fuches a responsable dentro da plataforma USEI de ler o proxecto, que son unhas 8.300 páxinas. Vale? O sea, unha leímos cosa sencilla. moita xente. Moita xente, pero bueno, ti estabas como... Era unha das túas funcións. E claro, hai varias preguntas que do que estás a decir a min como que se me quedan no ar, non? Como se é un proxecto tan beneficioso e se tedes tantos informes técnicos a favor cos que podedes demostrar que realmente non vai perxudicar tanto o medio, porque non aparecedes con iso por diante falades coa xente da zona. Se é un proxecto tan beneficioso para a xente da zona, por que non tedes ese diálogo? Porque, bueno, terá que ser ben acollido e ademais estará en relación co que a xente da zona precisa, non? E se é un proxecto tan beneficioso, por que é tan obtuso, por que é tan difícil acceder á información, por que é tan difícil comprender e hai que estar como buscando debaixo desas capas para saber realmente que consecuencias ten por riba do que din, non? Eles cando foi, no 24, cando se fixo. En decembro do 23 saliu a concesión de augas, pediron a concesión de augas. En febreiro, marzo, ahora xa dubido as fechas, do 24 foi cando saliu o estudio de impacto medioambiental. Nese proceso anterior, Altri, os executivos de Altri e varios enxeñeiros dixeron que iban a facer unha especie de xira por os concellos que lles tocaba para explicar o proxecto. Creo que fixeron en Melide, creo que en Antas de Ulla, en Monterroso, e hai unha que xa anularon porque dixeron que non querían seguir. Pero é que a sensación de que eu que fun a de Monterroso, a sensación era de non vamos non consumimos agua, vamos a usar. A auga vai salir limpísima. A xente do auditorio estaba indignada porque parecía que estabanche dicindo mentiras a cara descaradamente e que nós tiñamos que creer o que nos estaban dicindo. E que era como... Para que veñen aquí? Para decirche as mentiras que levan dicindo todo o tempo que se estuvo falando sobre Altri? Dis que nesas primeiras reunións, pois na primeira había moita xente, logo había un pouco menos, e que non se correspondía naquela altura a cantidade de xente implicada co grande da ameaza. Que dirías que foi clave para ir sumando eses apoios da xente máis afectada, do resto da ciudadanía? Teño clarísimo a concesión da auga. No momento que sabemos que se nos vai tocar a auga, en ese momento foi a resposta de todo o mundo. Vale. Que conste que na primeira vez que organizamos a primeira xornada de 2022, en decembro, a xente da Ría xa estaba ali. Veu xente da cofradía da Illa da Arousa, tamén non estaban participando eles no estrado, pero estaban ali intentando saber que era o que iban pasar, porque xa sabían que a auga corre polo río e desemboca na Ría da Arousa. Claro, como que iso puido darlle máis entidade, non? Por riba desa información máis etérea, de que non ia haber ese impacto, o feito de ter esa concesión dá unha realidade en que se tocan esa auga, efectivamente ese impacto vai a acontecer. A concesión, a información que viña ca concesión, ca petición que facían de auga, xa entrevías o que se nos viña encima. Aí sí que xa falaban de que vamos a producir isto, vamos a coller esta auga, non falaban do vertido, non falaban de vamos a mandar esta merda, pero sí xa deixaban ver que era. Entonces a xente empezou a abrir os ollos e decir, a ver, se analizamos isto non cadra con unha fábrica de fibras textís que va a ser a maravilla del mundo. Sí. Aquí temos unha celulosa.
Temos unha celulosa non de células, non de papel, pero vai ser unha celulosa de fibras textiles, é así. Está ben que digas analizando e que fales de todas as persoas que había ao redor que xa teñen esa mirada, esa experiencia, esa profesionalización con medio, non? Porque logo, pois, dende a Xunta se envía un pouco a mensaxe de que este rexeitamento está moi desinformado, cando na verdade, detrás de quen estaba desanalizando o proxecto, hai moita xente, pois, precisamente facendo esta análise con moito coñecemento, non? Pero moitísima xente, é que hai que dar gracias a cada unha das persoas que estuveron e que siguen estando aí apoiando e vendo o proxecto e vendo o que se pode facer e estamos todos desinteresadamente. Aquí non está cobrando nadie nin un duro por estar facendo isto. Todo o mundo está apoiando e iso hai que dar gracias sempre. Levades dende o 2022 e ti dis que nesa primeira semana estiveches en shock, que choraches. Como é despois de todo este tempo e despois dunha aprobación de viabilidade ambiental espertar na Ulloa? Pero non sei como responder, sinceramente non sei como responder. Eu sigo pensando que isto se parará, entonces prefiero... si me poño a pensar non só en Altri, na planta de biogás que queren colocar a 3 km da miña casa, o sea, son moitos frentes abertos agora e non me podo poñer seriamente a pensar en eles. Prefiero pensar que vai a cambiar a cousa e que temos que salir desto, que conseguiremos paralo. De alguna forma conseguiremos paralo. Esa é unha das cousas que te sostén e que vos sostén as que estades implicadas dende hai varios anos para resistir e mantervos e facer esta loita desa forma desinteresada, quitando do vosso tempo, como dis. Esa convicción. Sí, esa convicción, sí. E depois a xente que tes detrás que tamén te está axudando e apoiando, claro. A xente que te coida, realmente. Claro, e creo que esta imaxe, como ampliar esta imaxe así unha panorámica grande de que, como dicía ao comezo, vos estades poñendo directamente o corpo por todas e logo hai outras respaldando vos para que vos poidades facer iso, non? Nos vosos círculos afectivos, pois coidando de crianzas, asumindo tarefas que quizáis vos por facer isto non podedes facer. Bueno, pareceme moi bonita esa imaxe porque a rede a que apelades dende o movimento e a que precisamos, non? Para confrontar isto. Falabas da auga, bueno, imos falar con esta muller que se move entre as augas e que é experta nisto, con Ana. Creo que todas puidemos ver en todos estes anos con todo o que levades feito as vosas campañas, os vosos datos, as vosas imaxes, as vosos chamados ás movilizacións e como ian aparecendo estes datos das consecuencias devastadoras que tería que isto se construíse finalmente, non? Que recordemos ademais que a concesión que tería a macrocelulosa de Altri iría máis aló do 2100, é dicir, por máis de 75 anos. Pero ao mesmo tempo escoitamos por outra banda pois unha especie de non sei como chamalo, de bendición, non? Ou de proxecto prometido que vai traer todas as bondades, que vai xerar moitos postos de traballo, que é verde, como dicía antes Cris, que vai devolver unha auga ao río de mellor calidade que a que usa, que como dicía unha compa antes, parece que van facer auga micelar, non? Parece que todo é unha cousa... Claro, estas dúas mensaxes confrontanse todo o tempo, non? Entón, gostaría que fósemos a tamizar iso. Cales son os efectos realmente na terra, na auga, os efectos medioambientais que tería? Vou a comentar primeiro, vou empezar coa terra, non? Porque eu creo que é moi importante a posta en valor desa zona. Eu non sei hasta que punto a xente coñece que esa zona está nun asentamento serpentinítico. Non sei se viste esas fotos, nas fotos pois hai unhas rochas por aí. Son esas rochas son moi especiais porque, bueno, teñen metais pesados, teñen, bueno, ademais magnesio, teñen, pois, están formadas, pois eso, bueno, a súa composición é moi rara. É tan rara que, bueno, pois que a nivel mundial este afloramento serpentínico tan só representa en todo o mundo 1%, en Galicia o 0,2%. E o bon que ten estas rochas é que
ao final, xeneran endemismos, non? O que nace ali, solo nace ali, porque, bueno, pues por esa conformación que ten. Podemos falar de 4 especies endémicas que só existen nese lugar. Cando falo desta zona non é só esta zona onde está a fábrica, sino que tamén está a zona de especial conservación da Serra do Careón, que está xusto pegada, non? Bueno, pois esta zona tamén ten as mesmas cousas boas, non? Que ten a Serra do Careón, pero no seu día non quixeron nomeala como dentro da Rede Natura zona de especial conservación. Quedou a expensas, quedou aí fora. Ahora xa nos vamos dando conta, pouco a pouco, por qué, non? Porque respondía a a outras cousas, non? Que non era realmente conservala, non? Esta zona ten esas 4 plantas endémicas que 3 delas están en perigo de extinción. Vale, unha delas é a Santolina de Melide, que está tamén a fotografía por aí. Esta erva de enamorar de Merino, a margaza de Barazón, e despois estas 3 están en perigo de extinción. E despois hai outra que é a Centaeura galaécica, que é vulnerable. Imos quedando con cousas que vas dicindo, non? Como, por exemplo, un mineral que hai nunha cantidade de 1% do mundo e que hai un 0,2% na Galiza, especies protegidas, unha zona que forma parte da Rede Natura, é dicir, de especial cuidado e conservación. Claro, entonces vamos, e aparte, todo o que comentabas xa, Cris, non? Tanto as aves que hai, tamén hai reptiles, non? Que non me vou a poñer a nomear, por exemplo, unha das fotos está o bufo da Xunqueira tamén, non? A gata fornela, é de grandísimo valor ambiental, vale? Como vestes tamén hai unha foto aí que trouxen que é o plano do que é a fábrica e tamén das súas infraestructuras asociadas. Nesas 366 hectáreas, porque, ao final, vale, a industria non vai a medir eso, pero sí que pretenden acaparar 366 hectáreas, inciso, que me parece moi importante, 200, aparte da finca de Quintas, pretenden, se non consiguen compralas, poden expropiar 243 parcelas, que nesa zona, sabemos que zona é, Queixo de Arzoullóa, hai moitísimas vacas, as vacas en extensivo, que pacen, que necesitan espacio. Moitas gandeirías quedarían sin ese espazo para as súas vacas, non? 243 parcelas, vale. Pois como vedes nesa foto, e despois de falar desa terra tan especial, vemos que pretenden cruzar toda a ZEC Serra do Careón cunha liña de alta tensión por debaixo da terra, meter por debaixo da terra, pretenden tamén meter por debaixo da terra 12,5 kilómetros de tuberías, vale? Cando lle den a captación ou para o vertido. Tamén abrirían pistas de obra, non? Que durarían 2 anos, etc. Moitísima presión para unha zona edafolóxica tan importante, vai haber unha presión moi grande sobre o solo, sobre especies ameazadas, sobre a biodiversidade, e aí tamén outra das cousas que ampliou o foco, non? Esta loita, a biodiversidade. Os eucaliptos, ao final, a plantación de eucaliptos tamén disminúe a biodiversidade, aparte de moitísimas outras problemáticas, non só disminución da biodiversidade, sino perigo de incendios, consume moitísima máis auga que as especies autóctonas, non? Ao final, incluso hai estudos que indican que ata o doble, non? Entón, esos son grandísimos impactos. Entón, vou entrar xa no das augas tamén, que preguntabas, non? Sí. O que falábamos da captación, o que decías ti da captación. Cando saliu esa cantidade de auga, non? Esa millonada de auga, non? Que tal e como se dice, podese comparar
co que bebe, aínda é máis do que abastecería o que necesita os habitantes de Lugo para abastecerse de toda a provincia de Lugo. Aí foi cando nos dimos conta. Dixemos, pero como se necesita? Só a macrocelulosa, unha macrocelulosa, realmente, foi aí cando empezamos a ver o que realmente se estaba a plantexar, non? O que ti dis, coa captación de auga. Bueno, din que deses, que decías tú, de uso, consumo, pero que non se vai a devolver eses 30 millóns de litros de auga. Ese é o máximo vertido. Hai un vertido mínimo de 12 millóns de litros de auga. O sea, dos 46, despois falamos dun vertido mínimo e dun vertido máximo. Vai haber consumo. O sea, que poden devolver aínda menos... Menos, bueno, tamén haberá momentos nos que capten menos, tamén é certo. Esa é unha captación máxima. Pero non se vai a devolver no momento, así tal e como se colle. As especies que están no ecosistema fluvial precisan desa auga, e precisan a sempre, non? Dependendo do momento no que estén, do seu ciclo de vida, necesitan auga. Entón, bueno, eles necesitan auga e nós tamén necesitamos auga. O sea, ao final, decimos, que acontece con toda esa auga que se detrae? Porque hai moitísimas persoas, falase de máis ou menos entre 130.000 persoas que se abastecen do Ulla augas abaixo da captación. Entón, realmente hai esa cantidade de auga? Pois, que impactos vai a ter esa captación de augas, non? Bueno, en verdade non o sabemos porque non o estudiaron. No estudio de impacto ambiental non se tivo en conta. Só estudiaron de si realmente había auga ou non había auga suficiente como para darse encontronazos pois coa hidroeléctrica, non? Porque non nos esquezamos que en Coro de Porto de Mouros ten usos hidroeléctricos e xa dixeron que cuidadito, non me toqueis el agua, non? Pero para consumo humano ou para o ecosistema fluvial non se sabe que impactos pode ter porque non se estudiou, non se avaliou. O sea, que nesa parte do que sería o plantexamento do proxecto hai un estudo previo que poderíamos considerar que non cubre todas as necesidades do que se precisa saber para avaliar realmente o impacto que vai ter no medio, non? No, que va, ten moitísimas, o estudio de impacto ambiental faltanlle moitísimas cousas, é algo moi débil, son, pois eso, cantas eran? 8.400? 8.300 páxinas de proxecto publicitario. Claro, continuamente. Proxecto publicitario, bueno, a mellor forma de definirlo. Sí, bueno, nos estábamos tamén pois whatsappeándonos durante esa temporada e falando de parece mentira isto, parece mentira outro, non? E había cousas que nunca chegabas a saber nada porque non o explicaban de xeito diferente, noutras páxinas diferentes, o sea, é un auténtico caos, non? Sí, que de novo volto resaltar esta parte, non? De por que repetidamente para persoas que ademais sabedes recoñecer esa linguaxe, que facedes os mesmos estudos, porque é tamén parte do vosso traballo, vos resulta tan obtuso, como tan confuso e tan insuficiente o que aparece aí. A min isto parece moi significativo, do mesmo xeito que cando falas de toda a zona, falas de como pode ser que con todas as necesidades que hai na zona, humanas, de especies, etc., haxa unha soa cousa, sexa proxecto Altri, sexa o que for, que consuma tanto, que demande tanto, que impacte tanto, está moi desbalanceado co resto do ecosistema, non? É como se aquí, entre todas as que estamos na casa do taberneiro, pois a Ana estivera repachingada, estiveramos todas apretadas nunha esquina meténdonos o codo no ollo, pois sería como, Ana, tía, joder, no, igual te estás pasando, non? Pois haberá que ter un mínimo como de balance entre todas as necesidades do ecosistema, non? Non o vai haber. Non hai. Por exemplo, no que unha das cousas que me chama moita atención é o vertido. Vertido vai haber dous tipos de vertidos. Un é o vertido de obra. Dese non se fala nada. E a obra, en teoría, sería durante 2 anos. O vertido ese sería un pouco uns cantos kilómetros augas arriba do Ulla. Ese tramo do Ulla temos especies protegidas, temos poblacións, unhas poboacións de especies que están en perigo de extinción, bueno, están xa a pico de extinguirse, por exemplo, a náyade, que é un tipo de mexilón, que son moi grandes, son unhas especies que son increíbles, bueno, por algo xa o seu nome, non? Son deusas dos ríos, non? Na mitoloxía grega, non? Xa
o nome xa di todo, non? Depuran a auga e precisan tamén a súa vez unha auga moi limpa para sobrevivir. Bueno, pois están a piques de extinguirse e vanlle poñer durante 2 anos augas arriba un vertido que descoñecemos, porque que eso era o que che iba a decir, non está nin explicado no estudio de impacto ambiental e dixen, bueno, pois se cadra hora despois de darlle de ser o impacto ambiental, bueno, positivo, nesos 74 folios que publicou a Xunta, pois xa caracterizan ese, non se caracteriza tampouco. Ou seja, cunha pregunta directa, habería especies, tanto animais como vegetais, que poderían desaparecer? Sí. E iso está como moi rotundamente perdón polo coro, afirmado. pero sí. Pero bueno, ti aí Sí. telo clarísimo, xa pois eso, na finca de Quintas. Sí, hai aves que deixarán de estar ali, sí. Como as que están na fotografía, non? Como as que vos están na pasamos. fotografía que necesitan terreos amplios, veñen no inverno solo, por exemplo, a antigua coruxa das Xunqueiras, agora bufo das Xunqueiras, é un ave que ven de centro de Europa, ven a Galicia e España en concreto a pasar o inverno. En Galicia hai pouquísimos sitios onde veña, un deles a finca de Quintas, e necesitas un espacio inmenso porque o que fai é, cando xa o sol se está poñendo, empezar a rasear polos prados para cazar, Claro. literalmente, igual que a gata fornela, aguilucho pálido en castelán, a súa forma de caza é a mesma, espacios amplios, inmensos, prados, como é o prado de Quintas, que é un prado maduro, maravilloso. Están desaparecendo, non os hai en Galicia. Claro, a min isto tamén cando falábamos pareceme moi importante, que esta mirada que cando ve un espazo baleiro ve un oco e non ve natureza ou ecosistema ou vida ou outras necesidades, Igual non? que o que di, perdona, igual Claro. que o que di Ana do Mexillón do Río, unha das cousas que se di que para botar as maus á cabeza no estudio de impacto medioambiental ca Santolina melidense ou cas plantas que están en peligro de extinción é que a forma de non cargarnos esas plantas vai ser que as vamos a coller e as vamos a plantar noutro sitio. Señores, esas plantas están aí porque aí hai unha terra específica para eles, as serpentinas, as rochas serpentiníticas. Como podes plantear? É que eso non se lle ocurra a ninguna persona que teña dores de cabeza. Unha persona que se dedica aos olivos sabe que ti non podes coller un olivo e trasplantalo en donde seña, salvo que collas e o leves con toda a maza. Eso, imposible de facer. E é unha da solución que dan. Igual que rodear a fábrica para que non se vexa. Pensan Exactamente. plantar especies arbóreas cando é imposible, aí non van a medrar, é imposible. Porque Ou hai cambias pedra, porque toda a hai rocha, pedra. aí non medra eso. O que medra son as especies que están ali. Nada, cando quedemos na próxima quedada despois do podcast a comer peixe, terá 3 ollos como no Simpson, non? Estamos dicindo iso, que haberá ao redor. Esperemos que non. No. Porque, claro, nese perímetro do redor a xente que vive ali poderá seguir vivindo ali, quen está dedicándose, porque claro, hai tamén esta perspectiva, non, cando se defende o proxecto de que vai ser un motor económico da Galiza, de que imos estar, bueno, en la cresta de la ola de Europa, non lle estou poñendo épica, que se vende así. Cando aí xa hai oficios, xa hai profesións, industrias, xa hai como unha actividade económica que ten unhas necesidades propias non só a nivel de ecosistema, senón do que precisaría para desenvolverse, non? Todas estas oficios que xa hai na zona, como gandería, cultivo, o que sería logo no percorrido da auga, pesca, marisqueo, todo isto vai poder seguir facéndose se instala a macrocelulosa no perímetro no que afecta? Bueno, de entrada xa sabemos que vai impactar directamente polo espazo. O sea, vai acaparar todas as terras, porque, por exemplo, o que vos comentaba antes, ¿no? Esas 240 parcelas, pero tamén vai haber pois 512 parcelas que van a estar tocadas por unha cousa que chaman servidume de paso. No momento en que lle dan a concesión de augas, impónselles unha servidume de paso en esas parcelas, pois non se vai a poder para pasar a tubería e non fastidiar a tubería, non van a poder plantar determinadas especies, non van a poder arar a tantos tal, bueno.
É unha das cousas Bueno, que a verdade é que servidume de paso, Claro. confianza no transmite, non? Pois eso é, bueno, da lei de augas antigo, non? Aínda se sigue mantendo esa palabra, aínda sigue aí na lei de augas. E imponse, é imposta. Sí que se lles dá algo de cartos, pero non é como unha expropiación. Bueno, temos eso, pois temos esa confrontación de que van a acaparar as terras, non? Que hai moitísima xente que di que se vai a quedar sin terras para darlle de comer ao gando, non? Pero despois tamén está a saúde das persoas, non? Que eu creo que aí lle temos que dar paso, non? A Sí, falar da saúde de quen vai a querer vivir ali, non? Ao final, en canto ao aire, vai haber unha contaminación de aire. Tamén no estudio de impacto ambiental solo falan de 4 contaminantes. 4. Cando este tipo de industrias emite hasta 15 similares, industrias similares, hasta 15 contaminantes. So. E iso, que só admitan 4, é moi perigoso, porque esas, claro, eles van a poñer filtros, non? Pois para eses 4 contaminantes. Pero para os outros 15, se non existen, pois, bueno, para os outros... Sí, Se non existe, non os vamos a emitir, pasa pois, por compostos como benzopireno, que é canceríxeno, bueno, que xa comentarás ti pois, todos os problemas que teñen. Sale por unha das chimeneas de biomasa, de combustión de biomasa, e non lle teñen o filtro que deberían de ter, non? Un electrofiltro ten filtros de mangas, non? Sí, filtros de manga, sí. Ese tipo de cousas, entonces, bueno, pois a saúde, quen vai a querer vivir ali? Natalie, quen vai querer vivir ali? Eu non. Ti non, verdade? Ti quedas en Bueno. Boqueixón. Sí, pero en Boqueixón estamos bañados polo Ulla, co cal beberemos a maravillosa auga micelar que eles devolvan. E ao mesmo tempo, claro, o aire ten o vicio de mover as partículas que emiten estas chimeneas, entón acabaremos respirando ese aire. Como nos suelen chamar de todo, os que estamos en contra de Altri, din que somos feos, que somos malos, que, bueno, somos terribles. Eu vin aquí con moitos papeliños, aparte porque eu son moi analóxica, ainda son maior xa, entón son analóxica. Vin con moitos papeliños porque non me quero olvidar de onde saco os datos que vos vou a dar. Como temos pouco tempo e aparte non vos quero aburrir moito, Non, Natalie, usa os teus papéis. Vale, non, usarei os meus papéis. Mirade, vou empezar por falarvos dun artigo que saiu publicado na Revista Española de Saúde Pública no ano 2005. O artículo titúlase La contaminación ambiental como factor determinante de la salud. Este artículo escribiu un señor que se chama Francisco Vargas Marcos, que traballa na Subdirección Xeral de Sanidade Ambiental e Saúde Laboral, que pertence á Dirección Xeral de Saúde Pública do Ministerio de Sanidade e Consumo. Vale? Le mandamos un beso tamén, Sí, porque xa o coñecemos un non o pouco. collen da revista Lecturas, quero decir. Vale, con todo o respeto para a revista Lecturas, que é maravillosa, vamos. Pero, quero decir, vendo unha publicación oficial que sae de un organismo oficial. Entonces, este señor no seu artigo, entre outras cousas, di que en Europa unha gran proporción de mortes, repito, mortes, e anos de vida axustados por discapacidade no grupo da idade infantil é atribuíble á contaminación do aire. A relación entre a contaminación atmosférica e a saúde é cada día máis coñecida. A asma e as alerxias aumentaron durante a última década en toda Europa aproximadamente un 10%. Un 10% na última década, estamos falando. Os axentes ambientales implicados nesta contaminación ambiental son óxidos de nitróxeno e azufre, partículas en suspensión, ozono, metales, compostos orgánicos volátiles, o sea, cousas, algunha das cales admite Altri que vai soltar por esa chimenea de manga, con filtros de manga, non?
Unha chimenea, recordemos, máis alta que a Catedral de Compostela, claro. Sí, pero Que non se vai ver desde o Camiño de pouquiña Santiago. cousa non vai... non... Vale, este señor no artigo tamén di que a auga de consumo pode transmitir numerosas enfermedades producidas por axentes microbiolóxicos e axentes químicos. Axentes químicos que a fábrica de Alti vai utilizar porque non lle queda máis remedio. O sea, non nos van utilizar porque nos queiran matar e non van a emitir gases tóxicos pola chimenea porque nos queiran matar, senón porque no seu traballo, nos seus procesos, é inevitable que emitan contaminantes atmosféricos e contaminantes á auga. O denominador común deste tipo de enfermedades, que é o máis triste das enfermedades causadas por contaminación ambiental, é que na maioría dos casos os efectos sobre a salud non son inmediatos, senón que son a medio e a largo plazo. Isto dá como resultado enfermedades de tipo degenerativo nas que resulta moi difícil establecer a relación de causalidade. O sea, sabemos que hai unha relación de causalidade, sabemos que aumenta moitísimo as probabilidades de padecer determinado tipo de enfermedades por culpa da contaminación atmosférica, pero é moi difícil, se eu me poño malo, demostrar que foi por culpa de Altri. E tristemente, tal como está a legislación, son eu quen teño que demostrar que enfermei por culpa de Altri. Altri non ten que demostrar nada, sabes? Se eu enfermei, pobriña de min, pois que lle imos facer, miña pobre. Dentro dos contaminantes máis habituales nas augas están os nitratos, os trialometanos, os plaguicidas, o plomo e outros metales, o arsénico, a acrilamida, o cloruro de vinilo, a hipocloridina, o fluoruro, o boro, algúns deles Xordi Xoana, e algúns deles admiteu Altri que vai soltar na auga, pero tampouco non vos creades nese maravilloso panfleto de 8.300 páginas, tampouco non vos creades que se expandiu moito explicando os contaminantes que van emitir tanto ao ambiente como ás augas. E según o Comisario Europeo de Investigación, nos países industrializados atribúyenselle a factores medioambientales entre o 25% e o 33% das enfermedades, sendo a infancia o grupo máis vulnerable. E repito, toda esta información foron pinceladas que fun sacando dun artículo que se titula La contaminación ambiental como factor determinante de la salud e que foi publicado por unha persoa a título profesional, quero decir, non co seu nombre e dicindo traballo aquí, senón a título profesional por unha persoa que depende ou traballa para o Ministerio de Sanidade e Consumo. Índonos xa a Altri, a min pasáranme información, xente da plataforma da Ulloa Viva, que se estudiou este informe, que como ben decía Cris, non foi unha soa persona, senón que foron moitas, e dentro de todo o que les estudiaron do informe de Altri e de estudios que foron buscando que falaran da contaminación ambiental e dos seus efectos sobre a saúde humana, demostrouse que hai unha relación causal moi clara entre a contaminación ambiental e, por exemplo, o baixo peso dos bebés ao nacer, a asma nos nenos, os problemas de función respiratoria nos nenos, as infeccións respiratorias graves nos nenos, as alerxias e tamén que hai un aumento de risco de padecer enfermedades crónicas na edad adulta cando de nenos estamos expostos á contaminación ambiental. No caso da industria da celulosa, hai moitos estudios que demostraron unha relación entre a exposición dos traballadores da industria, dos traballadores neste caso, da xente que traballaran Altri se chegara a abrir, con distintos tipos de cánceres, enfermedades respiratorias e enfermedades cardiovasculares. Dentro dese panfleto publicitario de 8.300 páxinas, Altri sí que admiteu que hai algúns contaminantes que vai emitir o aire, como, por exemplo, óxidos de azufre, óxidos de nitróxeno e partículas de peso molecular 10 e de peso molecular 2,5. Desto falaremos despois
porque é moi curioso. E sábese que estos compostos están detrás de multitud de enfermedades na población, pero sobre todo na infancia. E aquí quero me referir ao Congreso Galego de Hipertensión. Todos os anos en Galicia se celebra un Congreso Galego da Hipertensión, sobre todo patrocinado ou organizado, mellor dito, pola Sociedade Galega de Medicina Familiar e Comunitaria, ou sea, os médicos e enfermeiras de primaria. E no ano 2023 este Congreso tuvo a súa 29ª edición, os 29 anos do Congreso, non? E casi o trending topic do Congreso foi a cardioloxía ambiental. Cada vez estáse falando máis de cardioloxía ambiental. Este término comenzou a usarse a partir do ano 2000, pois cada vez recóllense máis evidencias de que según aumenta a contaminación, aumenta a mortalidade cardíaca. Din numerosos estudios que a legislación, a mitigación e o control dos contaminantes no aire, na auga e nos alimentos son claves para a saúde cardiovascular. E as enfermedades cardiovasculares son a primeira causa de hospitalización e morte na maior parte do mundo. E desenróllanse estas enfermedades cardiovasculares por culpa da interacción que teñen os nosos genes co medio ambiente que os rodea. O sea, canto máis contaminados temos o aire, a auga e os alimentos, máis probabilidades temos de sufrir, entre outras, unha enfermedade cardiovascular. Isto comentouse moito no Congreso de Hipertensión, porque, claro, hipertensión, corazón, tremendamente relacionadas as dúas cousas. Claro, porque a nosa nutrición, non? Nunha das fotos que tiñades a auga contaminada, podíades ver un pouco como son eses efectos. Claro, que a auga, a terra é un organismo vivo e nós tamén o somos. Estamos nutríndonos diso, efectivamente circula por todo o noso corpo, non? Igual que circula pola auga e deixa eses efectos. Creo que é moi visual se podemos superpoñer esas dúas imaxes e entender que o noso corpo funciona do mesmo xeito. Claro, é que aquí aparte hai unha cousa, por exemplo, Altri está emitindo contaminantes atmosféricos, entonces vamos a respirar, e vamos a respirar todos, porque non se van a quedar solo na Ulloa, o sea, o aire vai a mover cos ventos, entonces vai a rular por todos os lados. As partículas van se ir a depositando no chan que facemos, no chan cultivamos. Os que temos a sorte de ser da aldea, en casi todas as casas hai unha horta piquichiña, xa será piquichiña, pero é unha horta. E os que non temos horta na casa, compramos produtos que en algún lado se cultivan. Eses produtos tamén se regan. O sea, Altri contamina a auga. A auga non só a bebemos, senón que regamos con ela. Estamos contaminando os alimentos tamén, que despois que os vamos a comer. Porque están tan mobilizados os da Ría da Arousa, carai, porque xa se están quedando sin bivalvos, e non vos dixo nada con toda esta contaminación que lle cae. E despois, neste congreso, determinouse que había unha clara relación entre a contaminación por mercurio e o infarto de miocardio, e entre a contaminación por plomo, e a mortalidade cardiovascular. Antes que decía Ana, que no estudio de impacto ambiental de Altri, que se explican moi mal e que se explican fatal, porque eles din que van a emitir unhos certos contaminantes ao aire, pero que no estudio de impacto ambiental que fixeron non tuveron en conta eses contaminantes que van a emitir ao aire, como van reaccionar con outros produtos que xa hai na terra. Eso é unha zona gandeira, como tamén dixeron Ana e Cris. Xa temos uns determinados produtos, axentes químicos, ou chamadelle como queirades, van a reaccionar con eses contaminantes ambientales. Ao mesmo tempo, vai haber uns ventos que van a mover esas partículas dun lado para outro. E o que vos decía antes, das partículas de peso molecular 2,5 e de peso molecular 10, isto refírese ao seu tamaño. Estas partículas, por un lado, respirámolas. Entonces, as máis grandotas quedanse nas vías respiratorias, son as que nos van dar problemas de asmas, alerxias respiratorias. En Galicia hai moita EPOC. EPOC é enfermedade pulmonar obstructiva crónica, sufre a moitísima xente, hai moitísima xente que ten que ir ás consultas de neumoloxía, que ten que estar con oxígeno na casa, que ten que dormir con aparatos pola noite por problemas
respiratorios, bueno, pois esas partículas non lle van a axudar, pero é que casi máis puñeteras son as partículas máis finiñas, porque esas deposítanse na parte baixa dos pulmóns e esas pasan ao torrente sanguíneo. E hai, amigos, aí xa nos podemos encontrar de todo. Hai numerosos estudios epidemiolóxicos que demostraron un aumento de risco de padecer enfermedades cardiovasculares en relación con exposición a curto e a longo plazo a concentración de partículas contaminantes no ambiente. E despois, en canto á contaminación atmosférica, a min hai unha frase que me aterroriza, que é que di que non existe un umbral de contaminación mínimo de seguridade. O sea, non podemos decir, no, por debaixo desto non hai problema. No, calquer contaminación ambiental vai ser perjudicial. Non hai un umbral mínimo de seguridade. Despois, as partículas... Ou seja, que iso que nos indicaría é que se non podemos evitar contaminar porque estamos aquí habitando coas nosas, industrias que precisamos ou algunhas cousas que precisamos, sempre temos que tender a que sexa o mínimo posible, porque calquera contaminación vai ter moito efecto, non? Vai ter moito efecto calquera Ademais, contaminación. claro, ti falarasme, estás nomeando diferentes estudos, facendo así como un mapa ademais por diferentes consecuencias para a saúde. Nós temos xa unha experiencia de varios anos da celulosa de Ence en Pontevedra. Isto posibilitou que haxa xa unha recollida de eses efectos asociados a esa celulosa en concreto? Se xa temos algo de información sobre iso? Pois mira, sobre eso encontrei unha cousa moi curiosa, que é un estudio de economía aplicada, que me fixo moita gracia, non? Porque como sempre nos tachan de todo, dixo, vou buscar fuentes oficiales, non? Comentei vos o primeiro artigo, estes datos que vos estou dando son sacados do Congreso de Hipertensión do ano 2023, do 29º Congreso de Hipertensión da Sociedade Galega de Hipertensión, que está publicado, que podedes entrar, podedes mirar, podedes conseguir información ou pedila que vola envían. E fíxome moita gracia que dixen eu, vou buscar máis información, non? Entón, encontrei un estudio de economía aplicada que se titula La contaminación de la industria de pasta papel en Galicia, editado pola Asociación Internacional de Economía Aplicada de Valladolid, en España, non? E estos, os economistas que diste, home, economistas e ecologistas non serán, estos van ao carto, entendes? Entonces, co estudio este de la contaminación de la industria pasta-papel en Galicia, un análisis de flujos de materiales e de energía, eu suliñei algunhas cousas que me pareceron moi curiosas. Unha delas é, este estudio analiza en términos físicos los flujos de materiales y energía en la fabricación de pasta papel en Galicia, que está encuadrada en el grupo de actividades industriales más contaminantes. Cuidado que xa empezamos ben. Desde esta perspectiva podemos conocer mejor los costes ambientales. Falan de costes ambientales. Por qué? Porque os costes ambientales teñen un coste en salud, e o coste en salud acabamos pagando todos, economicamente tamén. A nosa saúde tamén costa cartos públicos, sabes? O sea, xa que aquí se fala de cartos, vamos falar de cartos para todos. Desde esta perspectiva podemos conocer mejor los costes ambientales de cada actividad industrial, lo que permitiría actuar en la consecución de producciones menos contaminantes y agresivas con el entorno. O sea, en Palas, na zona da Ulloa, xa temos unha industria que funciona de gandería en extensivo, xa temos unha industria marisqueira no fondo da ría que funciona, que está dando cartos, que non contamina, que non ten un coste ambiental. Non hai necesidade de poñer altri. Eu creo que podemos resumir todo o episodio. Claro. Non hai necesidade. Moitísimas gracias. Nada, quedamos como estábamos. Outro párrafo, perdona, que xa sei que vamos fatal de tempo, sí, para que só para que peches con isto e imos ao seguinte bloque. Outro párrafo sería: la industria de pasta papel es una gran consumidora de agua y energía, emplea productos químicos nocivos y contribuye significativamente a la contaminación del aire
aire e del agua. En canto ás emisións atmosféricas da industria de pasta, papel, industria celulosa, que é o que estamos falando aquí, que depois esa pasta que a utilicen para fibras téxtiles ou para papel dame igual, a pasta hai que facela e o facer a pasta é o que está causando todos os problemas. É di, las emisiones atmosféricas. La industria de pasta y papel contribuye significativamente a la contaminación del aire cuando se compara con otros sectores industriales. En Estados Unidos, cuidado, outros que non son sospechosos de ser ecologistas. En Estados Unidos, los datos de la Agencia de Protección del Medio Ambiente indican que el sector de la pasta, papel y cartón ocupan el segundo lugar en cuanto a emisiones de dióxido de carbono. Señoras e señores, non hai necesidade, home, non hai necesidade. Moi ben. Aínda que sese redundante despois de saber que non hai necesidade, nestes últimos 15 minutos gustaríame que falásemos de, bueno, visto un pouco toda esta viaxe que fixemos, non? Dende como está plantexado o proxecto ata as consecuencias medioambientais a nivel de saúde, económicas que podería ter, unha das preguntas que creo que aparece a de como é posible que isto poida seguir avanzando, que poida ir dirixido cara a sair adiante, non? Que poida atravesar barreiras como a de a viabilidade ambiental ou que poida pasar por riba de ser unha zona onde hai especies en perigo de extinción, ser unha zona protexida, estar nunha zona onde está o Camiño de Santiago que está declarado Patrimonio Mundial, é dicir, teríamos que poder deducir que todos estes sistemas de protección protexerían ou obstaculizarían este avance, non? Entón, pregunta directa. Quen son os responsables disto? Que intereses teñen en que Altri se construa? E cales diríades que son as principais estrategias que están a usar para seguir avanzando e para seguir tentando facer este exercicio de marketing, como dicíades, e convencer a cidadanía das súas bondades? Pregunto vos a todas. Que empecen as de medio ambiente. Empeza a facer outra vez a pregunta, por favor. Quen son os responsables disto e que intereses teñen en que se construa Altri? A empresa Altri. Quenes son os responsables? Altri e Greenalia, por suposto. A Greenalia non hai que esquecela. Está aí apoiando con ese 25%, pero apoiando. Unha empresa portuguesa que non pode ampliar as súas empresas en Portugal, tendo en conta que parte do eucalipto que producimos en Galicia xa vai para Portugal, as súas empresas de Portugal, as súas e as de a oposición a Altri, que sería Navigator, en Portugal. Moito de eucalipto de aquí xa se marcha para lá. Que interés? Pois efectivamente os interés sigue sendo o interés privado desa empresa. Esa empresa, para ela sempre é máis interesante. Si teño que traer o eucalipto de Galiza, por que non levo a miña fábrica? Si levo a miña fábrica, xa o teño ali. Non teño que estar pagando os portes de eucalipto para baixo. O interés é todo interés puramente comercial. Interés puramente que non lle vexo outra explicación. Porque queda claro e evidente que os propios habitantes do lugar non temos ningún interés en esa fábrica. A inmensa maioría, penso eu, a día de hoxe, manifesten ou non manifesten, estamos contra esa fábrica. A Ulloa, Melide, Agolada, Santiso, todos están en contra desa fábrica, porque saben que vai a alterar, dunha forma ou outra, esa fábrica vai a alterar toda a súa vida ali. Claro, porque ademais esa empresa portuguesa en Portugal acumula multas por danos ao medio ambiente, contribuiu dunha forma significativa a esa oleada de incendios que vimos este verán pasado, porque aumenta moitísimo a plantación de eucalipto. Todas as pasteiras, claro, dependen do eucalipto e contribúen ao aumento que aquí negan que se vai a producir
de extensión de eucaliptal. Que este tamén é unha como das consecuencias visibles de crear industrias que teñen ese impacto no medio, que cando levas un tempo facendo esa presión, como decía Ana, nese medio, tes que moverte, porque o medio non sostén máis, nin o medio humano, nin o medio natural, non? Pareceme significativo que haxe ese traslado despois desas consecuencias, desas multas, desas denuncias, aquí a Galiza tamén. Vale, iso son os intereses de Altri e Greenalia. E os intereses da Xunta que apoia a construcción de Altri? É que aí estalle poñendo unha alfombra vermella, non? É unha das cousas que non se comentou, pero bueno, creo que xa se sabe, non? Quen está en Greenalia. Está Beatriz Mato. Beatriz Mato é a exconselleira do PP de Feijóo durante, non sei se foron 9 anos. Portas xiratorias, aí están. Esa é Greenalia, aí está Beatriz Mato. E vemos que non sei, que a conselleira que temos agora de Medio Ambiente o único que está facendo é defender unha empresa privada, en vez de estar a defender os nosos intereses. Os intereses, bueno, os nosos intereses. Non debe de defender nin os nosos intereses, debe de defender o medio ambiente, non? E o único que fai é destrozalo. Ben, subliño con roto amarelo porta xiratoria. Neste punto no que estamos, despois da declaración de viabilidade ambiental, que opcións seguen abertas agora mesmo? Hai unha opción real aínda de parar a construcción da macrocelulosa? Xudicial. A xudicial. Eu creo que desde o primeiro momento non tiñamos un ápice de esperanza de que a Xunta dixese non, isto é un desastre. Pero interiormente eu, desde o primeiro momento, dixen isto acabaremos en xuicio. Porque non nos van a facer caso. E creo que despois de ler o proxecto, calquer persona que lea o proxecto e vexa como está actualmente a legislación, pensa que un proxecto feito como este, a medida para a legislación que temos, un proxecto publicitario, volvo a decir, feito a medida para a legislación que temos, vai acabar en xuicio. Vamos a acabar nos tribunais. Calquer persona que lera parte dese proxecto sabe que isto vai acabar nos tribunais. E se hai ese proceso judicial que se abre, mentre se fai esa denuncia e se abre ese proceso, a construcción ficaría parada aínda que non haxe unha sentencia? É o primeiro que se fai, solicitar a paralización cautelar. Vale. En canto vas a xuizo é o primeiro que tes que facer. Pero bueno, eu son optimista aínda, porque nos faltan moitas cousas. Vamos a ir a xuizo. Creemos que sí. Pero bueno, deron ok a avaliación de impacto ambiental, ahora ten que salir o que se denomina avaliación ambiental integrada. Eso, a avaliación ambiental integrada aínda non saliu. Bueno, pois o mellor que aí é cando dicen, bueno, pois podes botar este vertido, soltar esta merda ao río, permitimosche soltar tanta merda ao aire, bueno, aínda ten que salir eso. Aí é cando podemos recurrir. Aínda hasta que salga eso non se pode recurrir. Aínda nos falta a captación de augas, importante, non lle deron a captación de augas, e tampouco teñen enerxía. Seña, aínda faltan cousas, non teñen enerxía e non teñen auga, e non teñen cartos europeos, según eles, non van a poñer non se van a poñer na Ulloa, non van a vir para aquí se non se lle dá 250 millóns de euros do PERTE. Sí, pero respecto a eso hai unha cousa que puntualizar. No informe de Consello da Cultura Galega, que é maravilloso para calquer persona que queira ler, merece a pena, son só 180 páxinas e merece moito a pena lelo. Unha das cousas que falan a parte socioeconómica, o análisis que fan é sin cartos públicos, o sea, con cartos públicos en 12 anos teremos beneficios, sin cartos públicos en 15 anos teremos beneficios. A diferencia é pouquísima, pouquísima, 3 millóns de anos en beneficios, pois o mellor é moita, pero realmente é mínima. Non precisan sí ou sí, nos vaien eso a vida, non precisan os fondos públicos. Diríamos de novo que non hai necesidade. Non hai necesidade, non. De que collan cartos públicos. Nestas vías abertas, agora mesmo dende a plataforma e dende a Adega, que accións tedes as que nos poidamos sumar o resto da cidadanía? Ou seja, que podemos facer
agora a partir de que acabe este podcast para sumar? Bueno, xa vos lo digo ahora, nos temos aí unha asignatura, estamos con 2 campañas, vale? Bueno, así a máis pequeniña, estamos coa campaña da captación de augas, porque, bueno, ainda non lle la concederon, e en teoría, Augas de Galicia ten 18 meses para rematar o expediente, non? Darlle ok, e esos 18 meses remataron en setembro de 2024, ou seña, xa fai tempo. Entón, bueno, pois aí hai asignaturas que estamos facendo unha recollida pois para levar as Augas de Galicia para solicitar que arquiven o expediente, porque está caducado. Despois, bueno, pois a máis importante, non? Que xa sabemos, non? Bueno, iremos a xuízo, tamén iremos a xuízo por isto, non? Porque está caducada. Lanzámola onte, e é recadación de cartos para bueno, xusticia para Ulla, como lle chamamos a campaña. E bueno, polo de agora vai por fitos, e bueno, pois estamos recadando pois o primeiro fito que é necesario, que son, creo que eran, se non me equivoco, 4.000, bueno, non, 40.000 euros, creo que eran 30 e pico mil euros. O primeiro fito. Bueno, esas son as que temos agora e que, bueno, pois que son necesarias para seguir para adiante, poñendo paus na roda, non? Sí, sí. Técnica de toda a vida que sempre funcionou, non? Podo falar. Natalie, por suposto. Nada, eu quixera facer unha reflexión porque falamos de saúde, non? E falamos de cartos. Eu decíalle estes días que estuve falando con Mai, decíalle respecto a Xunta que lle está poñendo todas as facilidades, non, a esta empresa. Decíalle, é que non entendo, Mai. Obviamente, eu non sei se lle están pagando, se están sobornando a xente da Xunta, se lle están dando outro tipo de cousas, incentivos. Sospeito que algo ten que haber, porque o sospeito non, pero non o podo decir, non. Pero independentemente, falábamoslo onte ou antonte, creo, independentemente de que lle estén pagando, de que lle estén dando algún tipo de agasallo, incentivo, favor ou o que sea, é que hai cousas que non se compran. Hai cousas que non se venden con cartos, porque estás matando xente, tío. O sea, eu noutra charla que tuve deste tipo tamén, dixen, vamos a ver, a única diferencia que hai ca Dana de Valencia, que foi unha situación tristísima, e ca Dana de Valencia matou a moita xente en moi pouco tempo, foi moi rápida, foron horas, non? E xa vemos o preocupadísimos que están os políticos responsables, están destrozados. Igual de destrozadas vexo eu a conselleira de Medio Ambiente e a conselleira de Economía. É que eu cada vez que as oio falar é que se me rompe a alma directamente, porque non entendo a estas mulleres. A min que me gusta moito ler a Stephen King, e perdonade que me estou indo polas ramas, o sea, Stephen King ten uns personaxes moi psicópatas e tal, que diste, "Buah, que malo, que loco está." E dixo eu, Dios mío, pero que xente nos está gobernando? Porque que non nos están matando con un tiro, pero de verdad que nos están matando. A nós e aos nosos fillos, e a todo o que veña detrás. E por non falar xa da biodiversidade, porque estas dúas mulleres que teño enfrente saben moitísimo máis de biodiversidade que a min, pero creo que foi Albert Einstein que dixo, cando morran as abellas acabouse o mundo. Señores, vamos ben, tranquilos que vamos ben. E nada, perdón. Grazas. Gústame moito como falastes as tres, non? E como acabas ti de voltar colocar o que é dende estas tripas e dende este corazón e dende este sentido común, non? Dende este sentido vital, porque aquí estamos dando moita información, estamos como reforzando moito por que é perigoso e por que temos que sumarnos a esta movilización e a parar este proxecto, pero creo que se imos a ese lugar dende o que ti acabas de falar, podemos entrar en contacto con moita xente e cun lugar que é natural para defender, non? E para implicarnos e para bueno, que sexa así porque é verdade, non? Gustaríame pechar
con algo que semella quizáis digamos que pouco optimista, non? Como decía Ana, que por certo, para quen esteades vendo para quen esteades a escoitar o podcast e non a ver en vídeo, eu diríavos que estas mulleres son dignas de ver en como lles brillan os ollos a cada unha cando din as súas cousas. Aquí a Cris cando di que efectivamente poden desaparecer especies e cando te fala de como voan os paxaros ao atardecer, que lle brillan os ollos, a Ana que lle brillan os ollos cando fala desa pedra que só hai dese mineral que só hai mineral, vin a súa cara, mineral, rocha, que só hai nun 1% no mundo, e tamén como lle brillan os ollos cando di non teñen auga, non teñen enerxía, non teñen cartos, e como lle brillan os ollos a Natalí cando di non hai necesidade, están nos matando, non? E penso que iso é moi importante de ver. Gostaría de debuxar ese horizonte posible que acontecería se non conseguimos que se pare a construcción. Que opcións temos e a que estamos dispostas a facer. Creo que nese caso hai unha opción que se debuxa posible e que temos por outras experiencias, non? Dende o boicot contra Israel ata o que estamos a ver nos Estados Unidos, que antes falaba Natalí, pois con Tesla, con produtos estadounidenses, etc., que é isto, o boicot. Quero preguntarvos se esta é unha opción que, bueno, do que poidades comentar mentres estamos grabando, vale? Logo falaremos, pero se isto é algo que está sobre a mesa, se esta é unha posibilidade, tamén para as que estades aquí, logo que falaremos, se estamos dispostas a isto, sabendo que temos experiencias ao redor do mundo nas que podemos tomar deses exemplos e ver que hai unha forza real en que se están construindo isto por diñeiro e que hai todos estes intereses e portas giratorias e a expectativa é vender iso que se produza na macrocelulosa. Nós temos unha forza real en intervir niso. Entón, o boicote é unha opción, sabemos como facelo para que se sea efectivo, estamos dispostas a facelo se se construe a macrocelulosa? Eu aí non entrei a plantexarmo porque as miñas enerxías están enfocadas a paralo. Pareceme moi saudable, moi ben. Cando chega o momento, pois a outra cousa. Non o plantexei, non sei se eu estou facendo o contra boicot, que é que estou regalando, e vou decir a marca xa, cremas de Mulloa. O sea, a Mulloa, que é unha empresa de cosmética ecolóxica maravillosa que está nas terras da Ulloa, teñe unha serie de cremas. Entonces eu agora, cando algunha amiga, algunha de miñas primas, algún coñecido, pois lle quero facer un agasallo, pois regalolle o hidratante corporal de Mulloa, teñen un bálsamo labial de flor de grelo maravilloso. Entonces eu estou facendo o contra boicot. Ou as infusións tamén, Sí. Un beiso para as de Mulloa. Os queixiños, o arqueixal cremosito ecolóxico, etc. As galletas de María Amarante. Un beiso para as de Mulloa e para o seu bálsamo labial de flor de grelo, porque, queridas amigas lesbianas, un saludo, ¿no? Ou seja, está moi ben traído. Cris. En boicot. Sí, eu tamén estou máis pola opción de promocionar os nosos produtos. Boicot, se falamos de boicot, penso que xa Inditex ten moito medo a boicot. De feito, Inditex xa se foi do carro de seguir co Liocel, de intentar separarse un pouco do proxecto Altri, porque estou convencida de que xa está pensando en que lle afectará. E que sí, pode haber un posible boicot dos seus consumidores. Eu, persoalmente, estaba en contra das camisetas, porque se vamos contra unha textil, estar vendendo camisetas era como... Pero recoñezo que dan moita visibilidade. Entonces, temos que comer camisetas, al menos posibles, por esa razón. Gústame moito que teñades ese enfoque tan orientado a parala, porque creo que a situación require ese foco e esa enerxía. Logo xa veremos, xa nos xuntaremos. Hai algo
para pechar que sintades importante de transmitir antes de finalizar o podcast? Que toca dar cartos para xuicios. A adega e a plataforma Ainda que e seña, a todo o que esteña en xuicios. Hai que compartir, ainda que seña €1, e que hai que ser conscientes de que o 80% das donacións volven, sabes? Porque ao final volven o 80%. Claro. Pero bueno, pois que non poida, pois €1 xa é algo, non? E toca. É o que Se toca. cada quen puxera unha peseta, Unha a ver, peseta. Lola Flores xa sabía disto, estamos buscando referencias anteriores, non? Pois Que aquí había... conste que da plataforma levamos recollido moitas donacións, que hai que dar gracias a todo o mundo desde que empezamos a abrir contas, sempre pensando si chegamos a xuicio necesitamos cartos. Todavía non se empezou o crowdfunding como xa empezaron en Adega, pero que levamos con crowdfunding desde o primeiro momento, claro. Natalie. Pois eu o que queres que che diga, é que me parece tristísimo todo. Eu era o que che decía, pareceme tristísimo que a xente que nos debía de defender que non nos defenda, pareceme tristísimo que nos botemos á rúa todos a berrar que non queremos unha cousa e o que fagan os nosos representantes políticos sexa decir que somos unhos mentirosos, que estamos desinformados, o sea, que nos mintan a cara. A min doime moito que me mintan a cara. Eu estou vendo que nos están mentindo día así e día tamén. E doime no fondo do corazón, porque aparte estas mentiras implican un prexuicio tan grande que non consigo entender por que o están facendo, por moito beneficio económico que poidan chegar a acadar. Os nosos representantes políticos, estou falando da Xunta de Galicia, non consigo entender como están defendendo este proxecto cando todos lle estamos berrando na rúa, incluso os seus votantes, que non é o meu caso, pero os seus votantes tamén lle están berrando que por favor paren este despropósito e aínda así sigan adiante. A min é que me provoca unha profundísima tristeza. Eu estou con Cris. O sea, gustaríame estar cabreada porque me daría moita máis forza. E un pouco cabreada, por sorte, aínda estou, pero sobre todo o que estou é profundamente triste. E creo que ese sentimento profundo contén moita forza. Grazas de verdade, Cris, Ana, Natalie. Grazas por poñer o corpo. Grazas a Casa do Taberneiro, a Estudo 7, a Enar, a Claudia. Seguiremos berrando al Trinón. Al Trinón. Grazas por darnos voz.